quería dicer apenas dúas cousiñas sobre este libro, sobre a fe do converso. A primeira, e tal vez fundamental, é que este libro non se entende sen o seu complemento, que se intitulou A razón do perverso, publicado, foi gañador do 10º premio de poesía erótica de Malpica, Illas e Sargas. E este libro é un complemento, ou viceversa, non se entende un sen o outro. Non se fala de razón e de outras cousas, e noutro se fala da fe. Preguntábame na entrevista que me publicaron, unha pequena entrevista que me publicaron no portal Galego da Lingua, si daría algún consello de preleitura para este libro. Eu penso que a leitora é soberana, que cada persoa debe ler como considere mellor. Eu sou un leitor absolutamente anárquico, sobre todo especialmente en poesía e non apenas, non sei ler quase linearmente. Mas se teño que dicer algo deste libro, que probablemente sexa coa súa primeira parte, por decirlo de alguma forma, coa razón do perverso, son as dúas primeiras veces que escrevo unha obra que se pode ler linearmente, que se pode ler de forma secuencial. Isto non sei se é bon ou é mau, mas o certo é que probablemente sexan os dous primeiros libros que escrevo na miña vida nese sentido.